Vexemos a todas, non sodes malas de ver, a gran multitude, pero como dixo Ana, estamos as mellores. Pois, grazas por convidarme, efectivamente, eu son Alba de Vales, non é nin o Vales de aquí, nin a Alba de aquí, porque sei que Pedro todos. Traio hoxe con vos contos alrededor de nós, isto é, bueno, unha xobraría, un compendio de contos, de historias, de cantigas tamén, incluso de historias cantadas. Nós, porque estamos as mellores, xa dixemos, nós, porque, bueno, a través de min quero falar de nós, é unha procura da identidade propia no nós. Así que aí vou a compartir con vos unha escolla de contos e historias que non sei moi ben por onde van viaxar, pero vos convido a viaxar comigo. Hai que se velar de que non colla ese virus porque sí que contamina o xeño. Entón, eu igualmente dixen, de guerra hai que falar, porque non é porque nos contamina o xeño que vamos a decir, pois agora deso non se fala. Home, non, porque hai xente que ten que saber o que un día pasou que non foi hai tanto. Entón, eu dixen, bueno, vou a probar a contalo de outro prisma. E desde a miña búsqueda da miña propia identidade, vamos, que ainda non sei quen son, entón, busco neste conto pensar con vos. Este é un conto bello, que se chama O mozo que iba ao servicio. E aí vos lo deixo, e a ver, a donde nos leva. Chou, non chorei, porque un home é un home. E aí seguí, facendo macuto, metendo unha muda, metendo calzados, calcetís, sacando tal a parede de miña nai ali polo medio. Ai, meu pendinciño, ai, meu neniño, que te me va a carro, non me digas pa fora. E era chorando, e marchou. Pero eu non chorei. Un home non chora, é un home, é un home. E seguí, metín ali este, metín outro, e cando tal aparece miña irmá, miña irmá agarrouseme, chimpouseme encima, agarroume, e ai, meu irmãocinho, como te vou botar a faltar, ai, meu irmãocinho, volve, bueno, e marchou, pero eu, un home, é un home, e acabei de facer unha junto, e tocou agora, marchei da casa, hasta logo, pero cando estaba ali, virando na esquina, apareceu o fuciño da burra da farruca e díxome, hasta lá, Manolito! E aí sí que non o pude me quitar. Quero moi lagrimosa, botei-me a chorar e corrí. E aquí acabou este pequeno conto. E digo, a tribu, bueno, pois dalles unhas camisas, unhas saias, e que as poñan, pero tederías que traer vos. Bueno, vai, alá lle dou 50 camisas, 50 saias. E cando chegou o día, as mulleres puxeron ali as saias, e só as saias, iban sin a camisa. Entón elas se puxeron e alguén lle deu un chivatazo ao presidente e dixo, chamou aí ao jefe da tribu, que me dixeron que me puxeron as camisas, alá onde están as camisas, co que gastamos nelas, está a punto de chegar o coronel, que poñan as camisas, porque isto é unha falta de respeto internacional, porque íbamos a meter ali, que poñan as camisas, dinme que non se preocupan, as mulleres din que teñen que confiar, tienen un voto de confianza, que non se preocupen, que se o que molestan son as tetas, non se preocupen, non se van ver. No momento no que chegue o coronel non se van ver, pero que esas blusas estaban moi mal feitas e elas non as iban poñer. Ten que entender que... Bueno, de verdad, mira que isto... Bueno, como patrón baixou, patrón, un cabalo, non sei ben, entón baixou dali e iba moi despacio, a punto de coller o tal, e estaban todos os... E xusto cando se meteu así no corredor todas as mulleres, agarraron as saias, ¡fum!
de nada. Cada unha desas partes desas serpes cobraba vida e salía así, pum, como a saída dun ovo, pum. Dime aquí. ¡Esos son os cabelos das mulleres! Coitado. Sí, eso! O que di aquí? No, son os cabelos das mulleres! Ai, as mulleres os coitar aquel. Rían. Ahora. Antes era, e ahora tamén. E cando tal escoitas de que din os homes sabios? Mulleres, poñédelle fin a esto! E non o dicían pola risa, decían non polas serpes. Mulleres, poñédelle fin a esto! Que decían, como imos poñernos fin a esto? E o cabelo abriuse, agarroulle un pelo, levantou unha pedra, colleu unha serpe, e con puntadas firmes, coseulle a boca. Todos viron como a serpe marchaba ladeira abaixo. Todos. Así, agarrou outro pelo, agarrou outra serpe, e con puntadas firmes. Así, puntada tras puntada, serpe tras serpe. Vou contar outro. Ahora iba a facer así un enlace. É que, como fago que me dá a gana, está unha suerte. Está unha suerte para facer me dá a gana. Como as panadeiras. É que, claro, as xograresas, porque eu tamén estou na búsqueda desta identidade de xograresa. Bueno, as actrices de hoxe en día, traballadora das artes escénicas, de Xoan Tesano. Claro, é que eu non deixo de ser unha traballadora, porque a quen pense que isto vai de ser nacer estrella, pois eu nací estrellada, e agora intento facer o que me gusta. Claro. Desde que, se unha muller era libre, directamente era libertina. Ou, bueno, estaba moralmente mal visto, vaya. E das panadeiras, eu tamén teño escoitado cousas así. Claro, porque eran máis donas do seu tempo e da súa economía que o normal de unha muller naquelas épocas. Pero se son todos xuntos, rebaixareille la cuenta. Claro que son os tres xuntos e os tres no mesmo día. Caso meu, casa sa neta e tamén se casa a filla. Nunca outro tanto lle vin, dende que son sacerdote. Tantos casorios na casa, debe ser señal de morte. Pois non xe ningún milagro, é que atopamos tres burros e hai que aparellanos para que queden ben seguros. Pois señalse cando queiran, que eu casos de contado, que por seren todos xuntos, sei llelo deixar barato. De madriñas e padriños valemos unhos pros outros, e misa cheamos unha que queremos